and I'm feeling good. Bos días a todos e a todas dende Onda Raya do Pedrasrubias. Hoxe, a través das ondas, queremos conmemorar o Día das Bibliotecas, que foi o pasado domingo 24 de outubro. Tamén queremos comezar a tratar a figura de Florencio Delgado Gurriarán, galeguista que será homenaxeado nas Letras Galegas 2022 e que se exiliou en México en 1936. Por este motivo, tanto os fragmentos narrativos como os poemas que se lerán serán sobre a temática do exilio ou de escritores galegos exiliados. Empezará o noso compañeiro Iván Martínez, de terceiro B, que lle porá voz precisamente a Florencio Delgado Gurriarán e farao ca lectura do poema titulado As xeiras do Castiro. Esperguízase o reso castiñeiro, vello Petrucio, pai de 100 anadas, o que entordas lumino... Esperguízase o reso castiñeiro, vello Petrucio, pai de 100 anadas, o que en tordas lumiosas labaradas volve a gromar nun pulo brincadeiro. As candelas de afrodisíaco cheiro polas verdes follas agarimadas son o xeito de doas penduradas ao ouro ao tremer co vento rebuldeiro. Da sombra na romase as muiñeiras, alcotiva o malís nos seus untoiros, e quence dos magostos coas fogueiras. Abre as larpadas bulsas, xoga os dados, mais co frío perde todo e fica en coiros coa carrase de ourizos regañados. No se te quita, nena.
A continuación, a voz da compañeira María Bernárdez, de terceiro C, fará resoar as verbas que Lorenzo Varela recolleu en 1954, no seu libro Lonxe, titulado Compañeiros da miña xeración, mortos ou asesinados. Tan doce era a xuntanza miña e vosa de todos nós co mundo. Faciamos un feixe de campos e de estrelas, e ao pisar ese chan que latexaba, sentíamos subir polo sangue o misterio. O noso corpo era o camiño da maxia, a escada pola que viña a lúa, o zume de todos os segredos, a canzón da erva que resucitou, e o mesmo verme era a folla leda, un mensaxeiro do sagrado alén. Morrestes, matáronvos, deixáronme. Quedei aquí, lonxe das vosas sombras, e agardo como un morto, no centro do silencio, da sede, da agonía, o día que vos poida levar á sepultura, unha cesta de pombas e mazás. Tan doce era a xuntanza miña e vosa de todos nós co mundo. ¿Qué quiero decir? Che pregunto. ¿Qué quiero establecer por non errar? Este minuto meridiano, rosa de ventos, o pensamento que me fala argalla, silencios extendidos, si acaso perdo un intre de palabras. Que me fala argalla, silencios extendidos, si acaso perdo un intre de palabras. Non fales, me digo, non fales, non fales, me digo, non fales. O tempo amarando estropicios na terra dos azuis desconsolados. ¿Qué quiero decir? Che pregunto. ¿Qué quiero establecer por non errar? A voz da compañeira Paula Costa, de terceiro B, achegarános o sentir de Luis Seoane, co seu poema As ratas, pertencente ao poemario As cicatrices. Na Galiza, ese vello pobo, carballo carcomido de raios e vestigos, loita, dende fai séculos, o home cas ratas, coma nos castelos abandoados, onde xa caíron través e brasós, e escoitanse queixumes de gonzo ferruxentos. Dende fai séculos loitan en Galiza, os homes cas ratas, vencendo sempre as ratas, até que toda ela fique, con máises castelos roiñentos, e os mosteiros sin altares, nin lembranzas de ritos, sendo soia rondada de morcegos e fantasmas, coberta de hedra, de label, morando a soio as ratas, soamente as ratas. Este minuto meridiano, rosa de ventos, o pensamento que me fala argalla, silencios extendidos, si acaso perdo un intre de palabras. Que me fala argalla, silencios extendidos, si acaso perdo un intre de palabras. Non fales, me digo, non fales, non fales, me digo, non fales. O tempo amarando estropicios na terra dos azuis desconsolados. ¿Qué quiero decir? Che pregunto. ¿Qué quiero establecer por non errar? Este minuto meridiano, rosa de ventos, o pensamento. E a lagoa na familia dos invernos, medra en neve patinada, quedo en pé parada no bosque. A compañeira Noa Pérez, de terceiro B, lerá un texto de Ramón Valenzuela, titulado Era tempo de apandar.
A prisión provincial de Ávila estaba nun edificio moi vello e todas as paredes, mesmo as interiores, eran de pedra. O día que eu cheguei había 12 celas, 1200. Vou non escribir en letra para que non se coide que é un engano. 1200 reclusos. No toque de se deitar, cada un tiña destinado o seu sitio como unha especie de apartamento privado, coa cabeza xunta da parede e os pés que chegaban ás canelas do que estaba contra da parede de enfronte. Darío a diario, fantástica invasión. Darío a diario, invasión sen ocasión. Invadiuse a vida de cueiros e biberóns, de roupiñas pequenas e xoguetes de cor, de risas, choros, agarimos, de risas, choros, agarimos. Para rematarmos o recital de hoxe, o compañeiro Javier Rodríguez de terceiro B tomará a palabra. Unha palabra que dará conta do lúcido pensamento que o gran Castelao recolleu en 1944, no seu ensaio Sempre en Galiza. Ten Galiza un idioma propio? Estamos fartos de saber que o pobo galego fala un idioma deseo, fillo do latín, irmán do castelán e pai do portugués. Idioma apto e axeitado para ser vínculo dunha cultura moderna e co que aínda podemos comunicarnos con máis de 60 millóns de almas. O galego foi instrumento maravilloso da grande e única poesía lírica de Hispania. En el escribían os exenios peninsulares, tanto de dentro como de fora de Galiza. Cando a lingua de Castela non tiña a categoría literaria. O galego é un idioma extenso e útil, porque con pequenas variantes fálase no Brasil, en Portugal e nas colonias portuguesas. O galego resurde no século pasado con poemas tan maravillosos como Rosalía, Curros e Pondal. Darío a diario, fantástica invasión. Darío a diario, invasión sin ocasión. Darío a diario, fantástica invasión. Darío a diario, invasión sin ocasión. A túa man ocupa un cuarto da miña xigante, por iso de
Moitas grazas ás voces que fixeron resoar a voz dos autores galegos e que recolleron nas súas palabras a denuncia da barbarie que os galeguistas, uns asasinados, algúns exiliados e outros silenciados, tiveron que vivir por defender as súas ideas.